un gran avó. Estes días, na tertulia de Baiona, falamos do Premio Nobel de Literatura, que a moitos nos gustaría que algún día o puidese gañar Gonzalo Torrente Ballester, o cal sería xustiza. Hai anos o escritor amigo estivo de viaxe en Estocolmo e coñeceu a Arthur Lundqvist, que mandaba moito na Academia Sueca e que foi o responsable de que lle desen o galardón a escritores de fala hispana como Vicente Aleixandre ou Octavio Paz, e que non llo concedesen a Jorge Luis Borges, a quen non estimaba por razóns de orde política. Con motivo daquela viaxe de Torrente a Escandinavia, Lundqvist escribiu un longo artigo nun prestixioso periódico de Estocolmo falando maravillas do escritor galego. Cando o lin, pensei que tiña chegado a hora ou que polo menos entrábamos nas vésperas. Logo veu a enfermedade do académico sueco e despois a súa morte. O outro día, cando Miguel Viqueira e máis eu falamos deste asunto na tertulia, Torrente permanecía calado, con ese xesto tan seu de deixar caer a cabeza sobre o peito, meter as mans no fondo dos petos dos pantalóns e chupar as meixelas por dentro como si fosen caramelos. Nun momento dixo: "Pois eu prefiro que non me dean o premio porque teño medo de que despois, con tantos cartos, me poidesen secuestrar un neto." Xa poden estar contentos Rodrigo, Mateo e Fernanda cun avó como este. Eu, que nacín o mesmo ano que Carlos Casares e que teño netos como Gonzalo Torrente Ballester, non teño medo que me secuestren ningún neto, é moi pouco probable. O que si me dá medo, e é moi probable, é que nos deixemos secuestrar a nosa propia lingua, que a nosa propia lingua non chegue a netos. Eso sí que dá medo. A columna de Casares é de hai 20 anos. O meu comentario é de suma actualidade.